Queredes coñecer Zas? Acompañádenos nesta viaxe. Atopámonos no corazón de Zas. O edificio que alberga a Casa do Concello custou máis dun século que saír adiante. Hoxe, o Concello de Zas é un dos edificios máis fermosos de toda a Costa da Morte. Chegamos ao Pazo de Romelle. Este é un pazo que comezou a súa construcción en 1492. Nel podemos encontrar varios escudos dos distintos donos. Actualmente é unha propiedade privada. E tamén é unha propiedade privada o Pazo de Follente, unha casona rectangular, agora reformada e encontrada na parroquia de Mira. Seguimos co Pazo das Cedreiras, que destaca pola súa beleza. Ten unhas escaleiras graníticas que conectan a solaina co xardín. Tamén podes relaxarte dando un paseo por Pedravixía, escoitando os sons da natureza e desfrutando dos maravillosos paisaxes que amosan. Un longo trasecto de 10 km no que descubriremos muiños e fermosas cascadas e a Ruta da Auga. Entre outros pasaremos polo río Sisto ou o río de Uliar Ramiro. Chegamos á ponte de Brandomil. Esta ponte consta da época dos romanos. Feita no século III, é unha das mellores conservadas da redonda. Agora estamos ante a igrexa de Santa María de Baio Pequeno, construída no siglo XVIII, unha pequena igrexa rodeada dun cemiterio. Viaxamos ata a igrexa de Santa María de Mira de Zas, que foi construída no siglo XVIII, aínda que foi reformada 2 séculos despois. Movémonos ata a igrexa nova de Baio. Foi construída no 2018. Esta igrexa sufriu moitos desperfectos, pero aínda así, agora podemos desfrutar da súa beleza. No 1954 tivo apertura o primeiro colexio de Baio, as escolas Agra Regueiro, no que se separaban os nenos das nenas. Atopámonos nas Torres do Allo. Este gran monumento arquitectónico foi habitado fai 500 anos pola familia Riobó. Agora é usada como museo e como lugar de encontro para diversos actos. Tamén podedes visitar un dos maiores símbolos do pobo, a Ponte de Baio, construída entre 1852 e 1853, pola que pasa o Río Grande, que desemboca na ría de Camariñas.